Adentrámonos no Museo das Peregrinacións de Santiago, ás veces aínda un gran descoñecido, a pesar de que dende hai 3 anos se atopa en plena Praza das Praterías, na antiga sede do Banco de España. Antes, a entidade estaba na chamada Casa Gótica na Rúa de San Miguel. O museo está cada vez máis activo, de feito unha das súas actividades estrela son as visitas contadas, que non guiadas. O que facemos é contar as pezas que hai no museo e dividimos todas as pezas pois por capítulos. Cada planta do museo é un capítulo. Cada planta do museo, de alguma maneira, xa desde o punto de vista da arquitectura, xa estaba un pouco plantexada así a exposición da colección. E non só que pretendemos non é explicar as pezas, senón que contar un relato para pôr en relación a historia lendaria, por iso é un relato, coas pezas que están expostas. Trátase dunha iniciativa que cada vez funciona mellor e unha mostra é a cantidade de grupos que repiten, sobre todo de colexios. O grupo fundamental como grupos son os colexios, porque xa son grupos organizados, a verdade é que veñen de toda Galiza, mas tamén veñen pois, as rutas dos camiños, nomeadamente portugueses e franceses, pero tamén en inglés, onte houve chineses, veñen grupos xa organizados como tal. Tamén hai que dicir que está o museo chamase Museo das Peregrinacións e de Compostela, Compostela como punto final dunha peregrinación. Por tanto, por exemplo, os composteláns que veñan 5, 7, 10, que é o número mínimo para facer ordinariamente un grupo. Unha chamada aos propios composteláns, porque ás veces somos os que máis descoñecemos a nosa cidade. Cada perfil de visitante busca algo en concreto. Os estudantes, pois depende do grao no que estean, do curso, literalmente no que estean, pois teñan un pouco pois unha demanda de esta temática ou aquela outra. Hai xente que ven buscando unha peza en concreto e pregunta, quero ver tal peza. Pero creo que é un gran descoñecido, porque todo o mundo, ao estar aquí ao lado da catedral, pensa que ven a un museo sacro ou algo así, e isto non ten nada que ver, aínda que esteamos rodeados, claro, de figuras de santos. Non hai máis que facer unha visita para comprobar que o Museo das Peregrinacións de Santiago enriquece de maneira importante o circuito cultural da cidade.